Os camións e tractores comezan a chegar a Condes de Albarei. Durante case 2 semanas, a cooperativa cambadesa recibirá entre 50.000 e 60.000 kilos de uva cada hora. Xa están metidos de cheo na vendima. Arrancamos hoxe xa o que o forte da vendima, pero bueno, despois de unha campaña un tanto anómala, non? O que, sobre todo pensando nas condicións climáticas que tuvemos ao largo de todo o ano, pues bueno, fomos capaces de chegar a estas datas cos viñedos en perfecto estado sanitario. Entonces podemos constatar que o estado sanitario do noso froito vai ser óptimo, non temos prácticamente ninguna incidencia de ninguna plaga, de ningún fungo na uva. A uva que está a chegar é de calidade, rolda de media os 13 graus e está moi equilibrada coa acidez. En canto a cantidade, calculan que quedarán preto dos 3 millóns de kilos de uva recollida, e menos que o ano pasado, seguindo a tónica xeral da denominación de orixe Rías Baixas. Estas 2 últimas semanas tuvemos un vento moi intenso do norte que propiciou que hubiera unha deshidratación da uva. Entonces sí que se ve ahora mismo, pues bueno, mellor unha disminución, parte da disminución que pode haber na colleita pode vir dada porque a uva está deshidratada. Viñamos ahora de 2 colleitas históricas, a colleita do ano pasado foi a segunda máis grande da de Rías Baixas, entonces, inda que vayamos a recepcionar un 15% menos de uva que o ano pasado, estamos falando que vai ser igualmente unha colleita abundante. As condicións meteorolóxicas fixeron desta unha campaña anómala. Unha primavera calurosa adiantou a brotación, pero as chuvias de xuño non favoreceron o callado do froito, de aí as mermas deste ano. Coa recollida da uva en marcha, continúan moi pendentes do tempo. Ora, o tempo que temos hoxe de tempo pouco norte, pero moito calor. Isto lle ven ben para seguir baixando que a acidez. As previsións a partir de mañán, de sábado, pues bueno, apuntan a probabilidade de tormentas, sobre todo xa a partir de domingo. Se vamos ter choiva, a uva vai hidratar e ainda vai baixar un pelín máis a acidez, eso vai ser beneficioso. Aí o risco é por si estas precipitacións veñen en forma de saraiva, que poidan ocasionar daño no froito. Ao redor de 125 persoas traballarán na vendima de Condes de Albarei, incluindo as 23 hectáreas de Pazo Baión. Alí, se o tempo acompaña, a recollida da uva arrincará o vindeiro luns.